Rúa arriba, rúa abaixo, deixas liberdade atrás. Onde hai luz e onde hai sombra, podes o queres na rúa xogar. Rúa abaixo e rúa arriba, de onde veño a onde vou. A vida, o mundo, un carreiro, buscando o amor que un día marchou. Ata agora, pois, o tema do Reino de Galicia era prácticamente tabú ou descoñecido. Era algo que realmente non se sabía prácticamente nada. Nos, na historia que aprendimos e que durante moito tempo ensinamos tamén, porque era a que estaba en todos os programas escolares e sigue estando, podemos falar isto despois, sigue estando, os programas son verdadeiramente moi rígidos, e ainda que a investigación e os coñecementos vayan cambiando, pois os programas escolares que están decididos non por historiadores, sino por ministros, pois os programas escolares que teñen unha gran carga política, pois se manteñen fieis a si mesmos e non varían o ritmo que varía a investigación histórica. Por tanto, cando se di, pois o Reino de Galicia é algo inexistente, hai Reino de Asturias, hai Reino de León, hai Reino de Castela, pero non hai realmente Reino de Galicia, máis que como algo meramente excepcional. Todos sabemos que houve un rei García, ese sí que se nos di que houve un rei García, é unha cosa veramente pasaxeira, sin maior trascendencia histórica, non a pudo ter, porque para empezar o rei García reinou moi pouco tempo, entón, pouco. Pero simplemente falando da plena Idade Media, todo o mundo recoñece, e se non ten máis que abrir os ollos e o ve, porque é algo notorio, que Galicia atravesou un momento dunha brillantez cultural excepcional mesmo, establecendo a comparación co contorno europeo. É dicir, o románico desenvolveuse, por exemplo, en Galicia a uns niveis de primeira categoría, e non só porque houvese un gran románico, senón porque hubo moitísimo románico, e que o estilo románico está desde a Catedral de Santiago ata as máis pequenas igrexas rurais, que a Catedral de Santiago no seu momento é o máis imponente edificio que existe en Europa Occidental. Só a superaba en tamaño e en grandiosidade Santa Sofía de Constantinopla, pero quitando o mundo bizantino, que é outro ambiente totalmente distinto, no noso contorno inmediato, que sería a cristiandade latina, ata que se construen as grandes catedrais góticas francesas, a Catedral de Santiago é o máis grande edificio, o máis imponente, o máis esvelto. Tampouco ten moita comparación esa literatura, temos que comparar coa literatura provenzal, por exemplo, ou en todo caso con alguma literatura que se estaba elaborando por esas épocas en Al-Ándalus. Quérese decir que hai unha cara da moeda na que recoñecemos a brillantez cultural en todos os ordes da cultura que se cultivaba naquel momento, que está dando en Galicia. E nesa mesma cara da moeda hai que decir, naturalmente, que o idioma galego, naquel momento, tiña un desenvolvemento e unha normalidade absoluta. No mesmo tempo en que outros idiomas que logo van triunfar con gran forza, atravesaban momentos de gran penuria. E xa non penso naquel momento no propio castellano, que únicamente se podía falar en uns lugares moi restringidos, sino inclusive, por exemplo, en inglés, que era un idioma ameazado polo predominio do francés. Non ten explicación posible que o centro cultural, económico e social neses momentos en Europa Occidental se poda producir nun territorio que é marxinal políticamente de outro, e que resulta que a lingua e a cultura que triunfa é a lingua galega e a cultura galega, cando resulta que se nos di que Galicia é un territorio marxinal do reino asturiano ou do reino leonés. Eso non ten explicación. Hai que explicar que era o reino de Galicia e, sobre todo, que era o reino de Galicia na Idade Media, porque hai outra cousa que realmente se nos escapa tamén, e é que moitas veces surge a pregunta inmediatamente: pero que Galicia realmente foi reino algunha vez? E a resposta é: non só foi reino algunha vez, senón que no segmento cronolóxico hai que dicir o seguinte: primeiro, que foi reino ata hai relativamente pouco tempo, porque en realidade Galicia foi oficialmente denominada reino ata 1833. Claro, no ano 1833, María Cristina, o ministro María Cristina, Javier de Burgos, establece a división provincial de España e elimina os reinos, pero ata ese momento, seguindo as pautas do antigo régimen,
pois a monarquía hispana organizábase en reinos. Reino de Navarra, Reino de Granada, Reino de Castela, Reino de Galicia. Ben, no outro extremo cronolóxico, haberá que decir que Galicia foi o primeiro reino de Europa occidental. Pois porque no ano 410 chegan aquí os suevos, e os suevos, por un pacto que establecen con Roma, establecen aquí o seu territorio, asentan aquí, e eles van a recibir o goberno, por un pacto que se fai, un foedus, un pacto in habitandum, aséntanse en Galicia, e Galicia pasa a depender políticamente deles cunha suxeición ao imperio. Teníamos en conta que no ano 410, cando aquí coñecemos o primeiro reino, o primeiro rei que hai en Galicia, pois nese momento o Imperio Romano sigue existindo, e o Imperio Romano queda ainda pois como 70 anos, 60 anos de vida, 60 anos de existencia. Durante eses 60 anos o Imperio Romano sigue existindo e ningún outro reino se formou en Europa Occidental como reino católico, porque unha vez que cheguen outras monarquías bárbaras, visigodos, francos, ostrogodos, etc., que van a ir asentando posteriormente, bastante despois dos suevos, van a ir asentando as súas monarquías, pois primeiro en Francia, no norte de Italia e tal, eses non van a ser católicos, serán cristianos pero arrianos. O primeiro reino que se fai católico é o reino suevo de Galicia. Se o reino de Galicia existe desde tan pronto, e se mantén este reino ao longo de toda a Idade Media, e desde o punto de vista meramente teórico, vai a seguir existindo ata principios do século XIX, ata a reforma de Javier de Burgos de 1833, por que, sin embargo, desaparece da historiografía este reino? Bueno, a partir dos reis católicos sigue sendo reino, pero é un reino sin reis e sin capacidade política, vai sendo cada vez absorbido máis pola monarquía autoritaria. O reino medieval de Galicia non é a Galicia de hoxe. A comunidade autónoma actual é realmente unha parte, como moito a terceira parte do que era o reino medieval. Desde a época dos suevos ata o século XII, por caso, o reino de Galicia non está mal chamarlle a Galaecia, se desa maneira queremos entender o mellor, realmente formada polos romanos como provincia, e que despois aínda se estende, e que podemos dicir que abarcaba desde as proximidades de Santarém ou de Lisboa, excluídas, Santarém e Lisboa xa non eran Galaecia, nin reino de Galicia, desde aí, pois, ata o País Vasco. E dende Lisboa ata o País Vasco debemos trazar unha diagonal, e entón dentro deste reino medieval de Galicia non só está a Galicia de hoxe, senón que tamén estaba Asturias, León, incluída Cantabria, inicialmente o que logo va a ser o Condado de Castela, e estaba todo o norte, toda a gran parte de Portugal. Ben, hai que dicir que este é un espazo político, non é un espazo nacional nin cultural, é un espazo político. O norte da cidade do Porto, os portugueses do norte sí que eran galaicos, e a zona de Asturias e León sí que se consideraba tamén parte de Galicia culturalmente. O resto non. Que ocorre? Que políticamente sí o eran porque dependían do rei que gobernaba Galicia. E quen era o rei que gobernaba Galicia durante a Idade Media? Pois era o rei que residía na cidade de León. Cando os romanos forman a provincia que van a chamar Galicia, dentro desa provincia de Galicia van a establecer un campamento militar que era o campamento de León, Legio, onde estaba a Legión Sétima, Legio Sétima, que será a cidade de León. Por tanto, a cidade de León, desde o punto de vista da administración romana, estaba dentro dunha provincia que era a provincia de Galicia. Moi cerquiña de León estaba Astorga. Astorga era unha das capitais da Galicia. Dentro da Galicia había 3 capitais: Braga, Lugo e Astorga. Esta materia científica está moi influída por criterios que son ideolóxicos e políticos. Non hai dúbida ninguna que a historia vai a cumplir o seu papel. E o papel que cumple a historia desde o principio, o papel que se asigna a historia, é un papel fortemente ideologizado para utilizarse como arma nunha batalla política.